Benvidos e benvidas a un novo webinario organizado pola Oficina Económica de Galicia, no que hoxe falaremos sobre os pasos a seguir para o desenvolvemento de instalacións fotovoltaicas de autoconsumo. En primeiro lugar, voulle dar paso a Isabel Balseiro, da Oficina Económica, que vai presentar brevemente o servizo que tedes gratuito que tedes as empresas á vosa disposición a través deste organismo. E logo xa continuará Javier García, da empresa Berti Ingeniería, experto colaborador da Oficina Económica de Galicia. Así que, como vos dicía, comenzamos contigo, Isabel, benvida. Hola, gracias. Benvidos a todos e a todas. Moitas gracias por acompañarnos neste webinar, no que eu vos vou a comentar brevemente o cometido que ten a Oficina Económica de Galicia, que foi creada co obxectivo de ofrecer a todas as empresas un punto de contacto único que facilite o investimento e o crecemento da nosa comunidade. O noso obxectivo é ser unha referencia de apoio para calquera empresa e a idea é informar, acompañar e asesorar a todas as empresas galegas para que podan aproveitar os apoios públicos á súa disposición e tamén mellorar a relación coa administración. Atendemos a emprendedores, autónomos que precisen información para comenzar o seu negocio e tamén aquelas empresas que xa están consolidadas e que necesiten mellorar a súa competitividade ou buscar novos mercados. E tamén a empresas de fora de Galicia que queiran establecerse aquí. Informamos e asesoramos sobre programas de financiamento, axudas, servizos non só do IGAPE, senón tamén de outros organismos, como por exemplo consellerías, diputacións, concellos, etc. E tamén contamos con un equipo colaborador de persoas expertas en sectores clave, como por exemplo a innovación, enerxía, implantación industrial e emprendemento. Este grupo de especialistas ofrece asesoramento máis alá de todas as axudas públicas á súa disposición e o obxectivo é abordar desafíos específicos e aproveitar todas as máximas oportunidades en estes sectores. En resumo, a Oficina Económica de Galicia é unha iniciativa pensada para facer accesible o investimento e o crecemento empresarial, e dedicámonos a conectar con todas as empresas para que podan aproveitar os recursos á súa disposición. Animámosvos a que visitedes a nosa página web oficinaeconomicagalicia.xunta.gal, donde podedes solicitar os nosos servizos e tamén podedes contactar con nós a través do correo oficinaeconomica@xunta.gal ou no teléfono 900 81 51 51. E eu, sen máis, xa vos deixo co contido do webinar sobre instalacións fotovoltaicas con Javier García, da empresa Berti Ingeniería. Gracias, Isabel. Hola, bons días a todos. Gracias por asistir a este webinar. E vou-vos a compartir unha pequena presentación que nos vai a servir de guía para o que vamos a comentar. Un segundiño. O webinar de hoxe vamos a falar de fotovoltaica. E vamos a centrarnos non tanto no que é o funcionamento dunha fotovoltaica, porque entendo que todos vós teríades ao mellor algún contacto co autoconsumo fotovoltaico, ben por algunhas ofertas que poideste recibir para os vosos fogares ou empresas, ben por diferentes medios. Sí que vamos a facer unha pequeniña introducción, pero despois vámonos a centrar sobre todo nos puntos a ter en conta que a veces se desatenden un pouco e poden dar lugar a que o resultado da nosa instalación fotovoltaica non sexa o esperado ou teñamos algunha sorpresa desagradable en algún caso. Entón, vamos a apoiarnos nestas diapositivas, como vos digo, e se teis algunha pregunta, pois podedes escribila e ao final pois temos aí como un pequeno exemplo además, pero podemos respostalas tamén. Entón, o que vos digo, os obxectivos da sesión son explicar os trámites administrativos e legais, digamos, que ten unha instalación fotovoltaica para o seu posta en funcionamento aquí en Galicia, diferenciar os pasos
porque sí que é diferente según o tipo de autoconsumo ou a legalización que temos que levar a cabo. Por eso sí que vamos a explicar un pouquiño os tipos de autoconsumo e ao final pois, falábamos de algún exemplo, preguntas e demás para que quede todo o máis claro posible. Entón, o que vos decía, as modalidades de autoconsumo que temos para ter bastante claro, porque despois cando falemos das súas implicacións normativas hai variacións. Conforme ao vertido, sabemos que nós podemos ter un autoconsumo con excedentes á rede, na cal, como sabedes, nas horas nas que a nosa produción fotovoltaica é maior que o noso consumo, esa enerxía se verte á rede e podemos ter unha compensación simplificada deses excedentes, pola cal a nosa compañía comercializadora de electricidade nos compensa os kilovatios hora que nos enviamos á rede, compénsanos nun precio fixado, que pode ser fixo, se temos unha tarifa a precio fixo, ou variable se é indexada. E hai outra modalidade de autoconsumo que é sen excedentes. Nese caso, o que pasaría é que nós na nosa instalación temos instalado un sistema antivertido que ten que estar homologado pola compañía distribuidora e por industria, colo cual aseguramos que en ningún momento a nosa instalación fotovoltaica vai a verter ningún kilovatio hora á rede de distribución, independientemente do consumo da nosa planta asociada ao autoconsumo. Isto vai nos a variar moito, porque se temos excedentes, imos a ter que tramitar o punto de acceso e conexión coa distribuidora. Se non o temos, non, hai que registrar o autoconsumo, pero non temos ese punto de vertido. E os puntos de vertido, xa falaremos, dependendo da potencia da nosa instalación, de se temos centro de transformación ou non, tipo de sol e demais, pois ten unhas implicacións que hai que ter en conta. Por eso, cando vamos nos propoñen unha instalación con excedentes e nos valoran nos orzamentos que nos facilitan o excedente, debemos ter en conta a viabilidade e todo o trámite que debemos levar a cabo para que ese excedente realmente se poida verter á red e nos lo vayan a compensar. Tipo de propiedade dos autoconsumos. O autoconsumo individual é o que poñemos nós na nosa instalación, nós como usuario, como empresa, como demás, no noso fogar, na nosa nave, e a enerxía que xeramos, pois a xestionamos nós. E despois hai outra modalidade que é o autoconsumo colectivo. E como funciona? Pois eso é que hai unha planta fotovoltaica que é a que xera a electricidade, pero non é só para un usuario ou só para a instalación na que está conectada, sino que se benefician desa enerxía xerada máis usuarios. Isto está moi ligado ás comunidades enerxéticas locais, ás CEE, que seguramente ao mellor xa oístedes falar delas. Entón, eso, aunque non parezca un autoconsumo como tiñamos visualizado, de ver uns panéis no noso tellado e xa forrar directamente, tamén é un autoconsumo. O seu funcionamento como é? A planta fotovoltaica ten un contador no cual se rexistra toda a enerxía que se está xerando instantaneamente e os autoconsumidores asociados, neste caso do colectivo, que poden ser administracións, usuarios finais, empresas, teñen os seus contadores e teñen un coeficiente de reparto. Entonces, cada kilovatio que se xenera e se rexistra no contador da fotovoltaica, despois repártese según ese acordo de reparto entre todos os contadores dos autoconsumidores asociados. É dicir, en vez de ser físicamente xa ese aforro, é mediante as lecturas de contadores. É un funcionamento diferente, pero na práctica sería o mesmo que telo no tellado da súa propia vivenda. E despois, bueno, por tipo de conexión, aunque isto ven moi ligado ao punto anterior, conectado mediante rede interior, que é o típico dos autoconsumos individuais, que a enerxía eléctrica inyéctase no noso cadro xeral de instalación, debaixo do interruptor xeral,
ou senón a través da rede pública, a través da rede de distribución, que é no que pasa nos autoconsumos colectivos. Temos que entender que nós teríamos un autoconsumo, se somos membros dunha comunidade enerxética local, tamén estaríamos facendo autoconsumo, aunque a enerxía non veña directamente á nosa vivenda, sí que restarase da nosa lectura do contador os kilovatios que nos corresponden xerados nese momento. Entón, eso. Por facernos unha idea, os tipos de autoconsumo, bueno, aquí fixemos unha pequena clasificación, pois ata 10 kilovatios é o típico de vivendas e pequenas empresas comerciais. E aquí a tramitación ata 15 kilovatios, que xa, bueno, podrían incluso pequenas naves industriais, pois podrían estar nese rango de kilovatios. Aí, pois, por exemplo, os puntos de acceso e conexión en solo urbano xa son automáticos, digamos que a tramitación é máis sinxela, menos de 10 kilovatios, se non se dan unhas características especiais como por reglamento de baixa tensión, como pode ser un riesgo de incendio e explosión ou apoio de concurrencia, legalízanse ante industria tamén únicamente con boletín, sin falta de proxecto eléctrico. Digamos que unhas instalacións destas potencias, toda a súa tramitación é máis sinxela. É lógico, non é o mesmo tramitar 4 kilovatios de autoconsumo nunha vivenda unifamiliar que 60 nunha carpintería de madeira, por exemplo, que ten o seu riesgo de incendio e explosión. Entonces, unha primeira clasificación, eso, vivendas e pequena industria. Despois, máis de 10, 15 kilovatios ata 100, pois xa son naves industriais, comerciais, pero, bueno, o sea, xa uns consumos bastante importantes. Aquí sí que xa, se temos que tramitar, se queremos unha instalación con excedentes, hai que tramitar puntos de acceso e conexión coas compañías distribuidoras, ou se non poñelas en inyección cero, e temos as nosas tramitacións coa Consellería de Industria, que a partir de 10 kilovatios necesitamos proxecto da instalación fotovoltaica e dirección de obra, a partir de 25 kilovatios necesitamos tamén pasar unha OCA específica da instalación fotovoltaica e, en algúns casos, segundo as condicións especiais da nosa instalación asociada, da nosa nave industrial, por exemplo, pois ao mellor en todos os casos necesitaríamos a OCA e proxecto. Xa son, digamos, instalacións nas que hai que fixar un pouquiño máis para nesta parte de tramitación. E despois, xa se chegamos a grandes consumidores e nos pasamos de 100 kilovatios, temos todo isto que acabamos de falar e a maiores, pois, estudios de impacto ambiental, nas tramitacións coas distribuidoras para os puntos de acceso, pois tamén temos que ter outra serie de requisitos, xa son as instalacións, bueno, hai algún caso, non é o habitual, pero cando se chega a estas potencias, sobre todo cando se quere verter excedente, pois sí, xa hai unhas tramitacións complexas a ter en conta. Pasamos a falar, cando nós xa queremos implementar a nosa instalación fotovoltaica, xa tomamos os orzamentos, analizamos e demás, un punto a ter en conta son os trámites urbanísticos. É dicir, para facer a nosa instalación fotovoltaica, nós temos que facer unha comunicación previa no noso concello. Claro, é unha cousa que vemos que a veces non se está a facer e é necesaria. Iso despois pode traer, se non se fai, pode traer múltiples problemas. Nós empezamos a detectalo por unha cousa bastante sencilla, que era o tema de que moitas veces hai deducións de IRPF, perdón, do imposto do IBI, perdón, para as vivendas, pero claro, se nós non declaramos que íbamos a facer a nosa instalación, despois non nos van a conceder esa
esa deducción fiscal, aparte de outra serie de requisitos. E nós podemos ter afeccións, ao mellor, na nosa nave industrial ou na nosa instalación. Entonces, sí que habría que ter as autorizacións sectoriais. Todo isto temos que telo en conta para que unha vez que vayamos a implementar o noso proxecto, ter a seguridade xurídica de que non estamos incumplindo ningunha norma. E a autorización, sí, a autorización previa e demás, neste caso, estamos a falar de máis de 100 kilovatios, cando xa son, o que vos dicía antes, cando xa son instalacións que se pasan dese rango de potencia, xa temos impacto ambiental, autorizacións previas e demás. Xa debemos ver a viabilidade antes de, baixo a nosa opinión, antes de aceptar orzamentos e facer pagos, ver a viabilidade administrativa e legal do que é o proxecto en sí. E despois, para todas as instalacións, algo tamén a ter moi en conta, a tramitación eléctrica, o que vos comentaba antes, e dos boletíns. Fixemos xa a descripción, non? Pois menos de 10 kilovatios, legalízanse cun boletín e unha serie de documentación máis que nos pide a industria, como un certificado de cubertas e demás. Entre 10 e 100, pois, proxecto e dirección de obra, OCA, cando é necesario. O que a veces non se ten en conta, tamén que é algo que nos estamos encontrando, é que o usuario debe ser consciente ou debe sabelo, porque a veces non se debe estar comunicando de forma correcta, de que as instalacións eléctricas de baixa tensión asociadas ao autoconsumo, por suposto que teñen que estar conforme a normativa, teñen que estar perfectamente legalizadas e que as súas ocas periódicas en vigor. É dicir, eu se vou instalar unha fotovoltaica na miña nave industrial, por exemplo, pois, sí, está moi ben que me faga o meu proxecto de dirección de obra, OCA e demás desa fotovoltaica, pero teño que ter en conta que a instalación de baixa tensión pois ten que ter o seu boletín en regla, a súa instalación ten que estar segundo o RBT, e as ocas periódicas de base ter en día. Por que digo isto? Porque sí que houve casos de que algún promotor non o sabía, non tiña, bueno, non fora consciente ou houbera algún mal entendido, e claro, chegou o paso en que legalizaron as instalacións fotovoltaicas, a industria detectou que as ocas, por exemplo, non estaban ao día e houve un requerimiento. Claro, ese requerimiento despois, pois danche 10 días para contestalos e ao mellor implica que hai que fazer unha reforma, implica que hai que chamar a un organismo de control e podes te ver, pois, bueno, un pouco apurado. Entonces, importante eso, saber que temos que ter as instalacións asociadas completamente ao día. E tamén para non nos levar sorpresas de contar solo coa inversión da fotovoltaica sin ter en conta que ao mellor xa nos tocaba facer algunha actualización na nosa instalación de baixa tensión. Vale. Por outro lado, seguimos con que rexistros máis necesitamos. O 407B para os autoconsumos menos 100 kilovatios, que é o máis habitual. O máis habitual das instalacións que vos encontraré que estades ao mellor pensando en levar a cabo, pois son eso, con excedentes e demás. A parte de facelo unha vez que se fai o boletín, neste caso, pois teñemos que escribir a instalación no rexistro de autoconsumo, que é isto do 407B. Para eso xa necesitades ter o punto de acceso a conexión, para eso a distribuidora da vosa zona otórgavos o código de autoconsumo, chamado CAU, que é necesario para facer o 407B, e despois con eso, pois, xa podedes firmar un contrato coa vosa comercializadora para a compensación de excedentes. É o máis normal, o excedente poderíase
dar de alta como, bueno, como produtor e vendelo e demás, con intermediación do mercado, pero, bueno, no 99% dos casos eso non é interesante porque falamos de autoconsumo. Entonces, o normal, a compensación de excedentes. O que vos dixen ao primeiro, para eso, ter en conta que nos van a valorar o excedente sempre en euros, vai vos a variar, podedes ter un precio fixo, que vos dirán, pois, 6 céntimos por kilovatio, os que vos ofreza a vosa compañía comercializadora, ou pode ser un precio indexado. Se é un precio indexado, vai vos a variar conforme o mix, conforme varía o precio cada día en cada hora. Entón, bueno, pode haber momentos nos que vos paguen máis, a 10 ou a 11 céntimos, ou pode haber momentos nos que estén cero. Entón, eso habría que valorarlo. É un pouco a parte de tramitación neste sentido. E posinstalación, que, bueno, volvemos a seguir no que estamos a falar, non? Ter en conta todos estes puntos. Para a verificación da posta en servizo, temos que ter en conta que, aunque se presenta o boletín e se inscribe e nos chega diligenciado da Consellería de Industria e instaladora, nos lo pode pasar a nós como promotor, temos que ter en conta que as instalacións fotovoltaicas necesitan acta de explotación, o sea, temos que chegar ao paso de que Industria revise o noso expediente, vexa que está todo correcto e nos entregue un documento de posta en servizo. Hai que ter en conta que cando iso é necesario, temos que esperar a poñer as nosas instalacións en funcionamento a ter esa ata de posta en servizo. Eso é importante cumplilo porque é algo normativo. A empresa distribuidora, bueno, xa é un paso que tiñamos que se fai, co punto de acceso e conexión está claro que xa se fai. Igual non está de máis se temos nas áreas privadas a comunicación final de subir eses boletíns e demais para que queden asociados aos nosos CUPs, entonces non está de máis subilo ás áreas privadas, por exemplo, que hoxe en día suele ser moi cómodo. E despois, tamén poñemos aquí, bueno, para ter en conta as solicitudes de axuda. O INEGA regularmente está sacando liñas de axuda de fotovoltaica, entón, bueno, podemos estar pendientes. A solicitude pode facerse unha vez legalizada a instalación ou non? Claro, eso depende. Cando salgan as bases de axudas. Hai veces que as axudas son con carácter incentivador. Entón, se a nosa instalación xa está aprobada, digamos, xa decidimos facela, se legalizou, pagamos as facturas e demais, e depois sale unha orden de axudas, temos que ter en conta se teñen o carácter incentivador non serían subvencionables. Eso depende da orden de axudas que salgan en cada momento. Fondos europeos, pois moitas veces se IDAE, pois tamén ten tido liñas de axuda na que podíamos ter isto tamén subvencionable, estas actuacións. Nada, puxamos aquí un pequeno apartado de a casuística de Galicia. Básicamente, isto todo é o Real Decreto de Autoconsumo, que ter en conta aquí, bueno, os trámites, pois esos son coa Consellería de Industria, o sea, eso funciona a través da páxina de Galicia, despois cada provincia ten a súa delegación territorial, e a parte do IDAE, pois aquí en Galicia pois temos o INEGA, que aí temos moita información de funcionamento, de consultas e demás, son os xestores das axudas. Bueno, é unha ferramenta que temos aí a nosa disposición todos os galegos para este tema de eficiencia enerxética, entre eles a fotovoltaica. E despois, claro, o que falamos ao principio, temos que pedir ao Concello as nosas autorizacións porque vai nos afectar as leyes, afeccións
poidan ter por carreteras, por augas de Galicia, polo que seña. Os modelos e formularios dispoñibles, bueno, hai moitas partes, o promotor, digamos, debe desconocer toda esta casuística, porque despois hai moitas que xa son dos técnicos ou da empresa instaladora que vos paga as instalacións, porque xa eles se manexan, digamos, con eso dos, bueno, cas oficinas virtuales e demais que teñan que facelo. E por facer así un pequeno resumo, non? Primeiro de todo, ter en conta, si vamos a ter excedentes, temos que pedir os puntos de acceso a conexión, imos a ter que tramitar eso coas distribuidoras. Os puntos de acceso a conexión vai a variar tamén según a nosa instalación asociada, se temos centro de transformación propio ou non, según a tarifa de acceso, eso temos que telo claro para ver a viabilidade de verter o excedente ou, se o vamos a poñer con inyección cero, ter en conta tamén para o estudio económico. O sea, algo a ter en conta. Planificar, claro, os trámites urbanísticos. Se queremos montar a nosa instalación, imaginados, agora queremos aproveitar este verán, teñamos que ver se temos algunha afección, facer a solicitud no noso concello. Bueno, hai que planificalo, é algo importante. Os modelos oficiais, pois eso, toda a información que queráis obter o demais, pois IDAE, INEGA, o que vos digo, aí tedes información fideligna, a guía do IDAE está moi ben, de canto a como é a tramitación de unha fotovoltaica, entonces guiarnos por estas fontes oficiais, e claro, ter en conta os prazos e as resolucións para decir, primeiro, temos a comunicación no Concello para a obra, se temos unha subvención ou hai unha liña de axudas aberta, pois hai que facer a solicitud, se ten carácter incentivador, facela antes de empezar ca obra, e despois ter en conta eso, tramitamos os nosos boletíns anti-industria, para tramitar o boletín se necesitamos unha OCA, hai que coordinarse co organismo de control, e despois temos que ter os certificados de explotación antes de poñeles en marcha, en algúns casos. O sea, digamos que antes de iniciar o proxecto sería convinte ter moi claro, ter un cronograma claro dos pasos a seguir, unhas estimacións, bueno, tamén de tempo para, digamos, non ter lugar a equívocos. E nada, despois queríamos poñervos un caso práctico, pero bueno, por protección de datos non demos traído a presentación para que poidades ver un pouquiño máis, porque queríamos ver unhas curvas de carga además, pero bueno, o promotor pois non deu borrado das aplicacións datos persoais que tiña. Vou a comentar, máis ou menos. Unha instalación típica de 60 kilovatios, imaginadvos, nunha nave industrial, xa unha instalación importante. Neste caso, o que falamos, que teríamos que ter en conta? Primeiro de todo, unha vez que nos facilitaron un estudio, imaginadvos, que temos con excedentes e temos un período de amortización de 7 anos que nos encaixa e temos acceso, bueno, mellor a algún tipo de axuda e demás. Entonces, primeiro que hai que facer? A comunicación ao Concello cunha memoria técnica, pois facemos a comunicación previa para ter a conformidade urbanística. Ver o tipo de suelo que temos tamén para os puntos de acceso e conexión e podemos tramitar tamén, empezar o trámite coa compañía distribuidora. Unha vez que temos estes pasos, temos en conta tamén paralelamente a nosa instalación de baixa tensión asociada. Revisamos que o noso boletín concorda ca realidade física da nave no momento actual, revisamos que teñamos a OCA periódica
en vigor, se neste caso pois era necesaria, entonces vemos que ese punto o temos xa resolto. En caso contrario, poderíamos xa no punto cero poñer a instalación de baixa tensión ao día, o cal xa é a nosa obligación, e xo independentemente da fotovoltaica, pois xo debemos facer. Unha vez tidos estes puntos claros, sabido que vamos a solicitar o punto de acceso a conexión, sabido que neste caso tiñamos un centro de transformación, entón temos que modificar, poñer uns relés no centro de transformación, temos en conta ese custo económico no estudio fotovoltaico, tendo todo isto en conta, execútase a planta fotovoltaica. Temos un proxecto técnico, temos un certificado de que a cuberta aguanta o peso dos panéis, temos un estudio pois, para futuro mantemento, pois, accesos, líneas de vida, etc. Executamos o noso proxecto, pasamos unha oca da instalación fotovoltaica, neste caso necesaria pola potencia, e o instalador emítenos o seu boletín, o IN 614C, o boletín. Fanos o rexistro de autoconsumo, o 407B, co punto de acceso a conexión que xa nos emitiu a compañía distribuidora, co seu CAU, e digamos que teríamos legalizada a instalación. Que nos faltaría? Faltaríanos a autorización de explotación da Consellería de Industria, que teríamos que esperar por ela. E digamos que, bueno, que isto sería un proceso real de implementación dun autoconsumo fotovoltaico, neste caso, pues de 60, podrían ser 40 ou 90 kW, xa é igual, é un caso moi típico. Si o que falamos antes, si faláramos dunha vivenda unifamiliar ou dun pequeno negocio, falamos de 4 ou 8 kW, pois simplifícase moito máis todo isto. En vez de proxecto e demás, pois eso, boletín, etc. Pero, bueno, eso, o único que quero que vos quededes é coas ideas para que as vosas empresas instaladoras ou os vosos expertos que vos asesoren nesta materia, incidirlles nestes aspectos, que non se nos quede nada atrás e non ter eso, pois, despois, problemas á hora a hora final de poñer en servizo as nosas instalacións. Entonces, a modo de resumen, as preguntas poden ser moitísimas, cada un terá as súas, 4 ou 5 típicas. Preciso o contador bidireccional xa invertido, por si. Eso xa vos digo, depende do tipo de autoconsumo. Este é un tema máis, bueno, son temas tamén máis técnicos, o tipo de instalación. Eso xa vos lo activa a vosa compañía distribuidora, pero a que nos referimos? Que é moi importante comunicar e facer as cousas ben, porque senón, a ver se vamos a verter excedente á rede sin telo comunicado coa distribuidora, os contadores non están configurados, o que sexa, podemos crear problemas importantes. Entonces, moi importante comunicar á distribuidora se temos vertido e, se non, instalar inyeccións cero homologados. Bueno, isto xa non se debería comentar, non? Sin permisos, xa non é a sanción é unha parte, pero dadevos conta de todos os riesgos nos que poderíamos incidir. Imaginádevos unhas placas mal suxeitas nunha cuberta ou sin un certificado de seguridade e solidez por parte dun técnico competente. Imaginádevos que unha placa fotovoltaica escapa da nosa cuberta, o problema que eso pode acarrear. Verter a enerxía eléctrica á rede de distribución sin ter comunicación a compañía distribuidora. Gravísimo, sabes? O problema que podemos facer cousas irreversibles, o sea, falamos de electricidade, falamos de traballos en alturas, falamos de
de elementos físicos que están aí nas cubertas, ás veces non están coplanares, están con inclinación, facendo velas e demás. O sea, é un tema moi serio que hai que facelo moi escrupulosamente coa normativa. As consecuencias poden ser moi graves. Está claro que se non pasa nada e a distribuidora nos detecta a instalación, pois, sin estar ben legalizada, ou a industria que enseña, nos pode sancionar, pero xa vos digo que iso é o menor das consecuencias que pode ter o ter unha instalación, pois sin todos os permisos necesarios. Canto duran os trámites? Claro, está moi relativo. Xa vos digo, se é unha instalación pequena dunha vivenda, pois é todo bastante rápido, pois, os 15 días, además do Concello, e despois o que leva a empresa instaladora a facer a obra, emitir o seu boletín, conseguir o CAO directamente coa distribuidora, bueno, pois eso, 2 meses, sendo pesimistas, eso, as instalacións son rapidísimas, cuestión de días, é un paso moi rápido. Pero, tamén vos digo, se xa temos que ter un punto de acceso e conexión, pois as distribuidoras teñen uns plazos para contestar, pois mellor teñen 20 días desde que lle presentas a documentación para validala, etcétera, etcétera. Despois vannos pedindo, según avanza o expediente, máis datos, con lo cual xa os plazos aí se nos alargan, e xa non vos digo, se son máis de 100 kilovatios, pois xa entramos noutro concepto que os plazos son moito maiores. E despois, eso, introducirvos o autoconsumo colectivo. Sí que é autoconsumo igual, e estrutura legal, bueno, pois suele ser unha moi boa opción, sobre todo en zonas urbanas, para consumidores de pisos, por exemplo, ou de baixos comerciais que non teñen onde poñer a súa instalación fotovoltaica, pois adherirvos a estas iniciativas de autoconsumo colectivo, que é como se tuveramos nosas placas, só que en vez de ter inyección directa, o que vos digo, vai polas lecturas dos contadores. E, bueno, isto é un pouco todo o que queríamos tratar así por encima nesta xornada. A conclusión, o autoconsumo é viable, cada vez é máis áxil, aunque non nos quería asustar con todos estes pasos que vos dixen, pero sí que hai que telos todos en conta para facer as cousas ben e que os nosos proxectos sean exitosos. Mellorouse moito e estás a mellorar cada vez máis na axilidade das tramitacións, e é viable se o facemos ben, e é económicamente viable, e sobre todo, pois, cando temos uns consumos un pouco importantes. Claro, temos que coñecer todos estes pasos, é moi necesario telos en conta para saber ben os orzamentos que imos a ter que gastar para estas implementacións, a parte do que é propiamente as placas solares e demás, ter todo claro, e despois, en canto a recursos dispoñibles, pois, o que vos dicía antes Isabel, tedes a Oficina Económica de Galicia, na cal podedes facer consultas se así o crees conveniente. Nas consellerías de industria e demás, pois, están a vosa disposición. INEGA ten moita documentación, igual que a IDAE, guías técnicas, explicacións, fan difusións, etc. Bueno, tedes moitas ferramentas aí para repasar e ter en conta que, bueno, que o noso proxecto sea concordante coa normativa de aplicación. E nada, xa vos digo, isto era todo o que tiñamos preparado para esta presentación. Era media horiña, pois, unhas ideas para que vos sonen, e pola miña parte é así o que tiña para compartirvos con vos.